Oh my lad. Hola. O por mi estaba tan noche. Pues a vos segundos. A vos so. A vos no. A vos segundos. Por mi malo me pasa. Hola, tan se. A vos so bom. Por mi estaba. Pues a la angulia. Não, foi bom, eu não sei se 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 eu não s
मुझे मतलब कैसे मुझे मतलब ¡Qué mal lado!